rapaces, estades enterados. De que? Pero se ti xa o sabes, paspam, dos videoxogos do Starman. Ah, si, sí, xa sei. Vamos a explicar un pouco. Este concurso consiste en xogar os 4 videoxogos indicados en 20 minutos, organizando o tempo como se poida. Despois, sacarlle unha foto ou captura ao resultado. Os mellores resultados de cada centro serán enviados ao correo de cachavideo@gmail.com. Sí, sí, pareceme todo moi ben, pero hai varias categorías. Cales? Unha para primaria, cun pasapalabra en galego, un pasapalabra de galego, un xogo gramatical e dous habilidades. Outra para primeiro de ESO, con eses mesmos xogos, e outra para segundo, terceiro e cuarto de ESO, cun pasapalabra de tecno, un xogo gramatical e dous habilidades. Ah, bueno, pareceme ben, así é máis xusto. Bueno, e xa vale. Para máis información, visitade a páxina de stargirl.iespacachada.org. Alí pendurarán seus videoxogos da competición ás 8:30 da mañá do martes 16. O concurso estará aberto hasta as 2:25 do mediodía. Bueno, eu xa hei de estar atento para inscribirme e espero que participe moitos centros. Xa, eu tamén.